Mira, Galicia, mira, Galicia, mira. Vou vos dicir unha cousa, Hoxe é unha noite moi especial. Como sabedes, hoxe é San Xoán, é a noite máis cortiña do ano e haberá haberá miles de cacharelas por toda Galicia. Así que moi atentos porque o programa de hoxe é moi atentos, vai ser moi especial. E como dixo unha señora que está aquí no público, lástima non traer o jato porque lle encantan as sardiñas. Así que, señoras, estamos no Volta Escoprato. Vamos para lá, veña. Seguídenos, como sempre, en @Volta Escoprato porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e hoxe para facer receitas super especiais do día no que estamos, deste día 23, vamos chamar aos cociñeiros do Volta Escoprato. Que pasen, por favor, don Xulio Mato, doña Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Bueno, por fin casaches, Begoña, Sí. Por fin, mira que che levamos pedindo anos, Pero non invitou. Non invitou, non invitou. No, sei o que son. Sei o que son. Son as arbas de San Xoán, non? Son as ervas de San Xoán, sí. que Mira guai. que bonitas están, mira que ben chino. Ole, moi ben, Hai fiuncho, mira. Que hai? Hai fiuncho. Mira, hai estalotes. Hai os tralotes, os talotes. Como lle chamas tú? Estalotes ou estralotes. Eu chamolle... Non Saluche sale, mal. sale mal. Saluche fatal. Flores de San Xoán se chaman no meu Bueno, pueblo. flores de San sí? Xoán. Ai, os estalotes. Sí. Mira. Espera, te lo que está a hablar así. Mira que ben chira, meldrastro. Ai, merda, liei. A miña estalou. Folla de carballo, que de castiñeiro, nós isto non Como botamos fas folla de ti? castiñeiro. Ti como fas? A ver, nós facémoslo así, cóllelo. Mira, espera, cóllelo. Cóllelo, péchalo, Claro, xa está. péchalo por diante e por detrás vas. Mira. Pero non fai falta pechar por detrás, xa ben pechado. Pero se yo sacas non. Pero ben pechado de serie. Vale, perfecto. Vai. Mira, Falo fatal, Bueno, isto que hai que dir. Ti sabes como vai o tema das flores de San Xoán? Eu digo que fago na miña casa. Como vocedes? Eu collo a tina, Sí, claro. collo encho de auga, Sí, se claro. pode ser da fonte mellor, botolle as ervas, dice que teñen que ser 7 ervas. Sí, claro. Normalmente, pois, a mellor ruda, erva luisa, romeu, tomillo, algunha florciña, rosiñas, e as do sabugueiro, que queiron estaña, nós botamos tamén as flores do E sabugueiro. deixalas toda a noite. E deixamos toda a noite Claro, A clarear aí, nos claro. sumamos de auga de 7 fontes. De 7 fontes. E despois 7 fontes distintas de Silleda. Temos un roteiro, imos por 7 fontes collendo a auga desas 7 fontes e aí onde metemos as 7 ervas. Ves? Hai quen lle suma 9 olas, Carai, director, Sí, Creo sí, que sí. mira. Bueno, pois mira, nós, como hoxe é unha noite máxica, é unha noite meiga, temos unha convidada moi especial. Así que, a ver que nos trae a meiga Xulia. Ola, son a meiga Julia e veño da Coruña. E hoxe, na noite máis máxica de todo o ano, gústame todo. Chourizo, churrasco, sardiñas... Os aviso, son moi exixente. Eu vou a cociñar recetas máxicas. Vamos necesitar roupa interior, sal en un ovo. Moi atentos porque vamos a cociñar a sorte para todo o que queda deste ano. Atención, Atención, porque poñía aí na receita Roupa interior. da meiga Xulia poñía roupa interior, ovo e sal. Ahora sei facer o... Mira, sei facer o... Bueno, Máis ou menos. Máis menos que máis. Máis menos que máis. Bueno, pois vamos facer receitas típicas de San Xoán, pero dándolle unha volta, como nos gusta neste programa. Así que, don Xulio Mato de Silleda, das 7 fontes, que vas facer? chourizo, Moi ben. touciño, Moi ben. sardiña Moi ben. e pan. Pa que máis? Xa estou, xa podo marchar. Xa podo marchar. Deixa todo en marcha, porque xa estaría. Mira, vamos coller o chourizo, vámoslo abrir e vámoslo rellenar. Moi equilibrado, con touciño e queixo. Moi equilibrado. Vale. E isto vai ir directo á brasa. Tes unha brasa. Teño unha brasa aquí. Ten unha brasa. E a brasa aquí que me está dando un calor. Sí, aquí estaba notando tamén unha presenza así. Despois, cas sardiñas, vamos facer un snack, un aperitivo. Pa mentras se nos fan os chorizos. Claro, neste caso son sardiñas de lata. Claro. Non che tocou sardiña da... Non me tocou. Como a do gato da señora do Non Puy. estaba gorda. No. Bueno, pois Xulio Mato vai facer todo o típico, parece, dándolle unha volta do San Xoán, a ver que nos trae a muller das
Sete flores, eran, 7 ervas. 7 ervas. 7 ervas de San Xoán, 7 ervas de San Xoán. Menos 7 fontes. De Rior, menos 7 fontes. Menos 7 fontes. Auga da traída ou da fonte, era? Da fonte, da fonte. Mira, vamos facer... Tú vives nun piso, non? En Santiago, sí. A ti gusta que o piso che cheire a sardiña? Na. No. Os Vale, gatos, pois vamos sí. facer unhas sardiñas Os gatos. que como se fueran a brasa, Ajá. pero para metelos nun piso, Baites. vale? Baites. Para que Esto- podamos esto- cociñalas dentro dun piso e que nos sepan un pouco a brasa. Isto vai ser vale? despois un superconsello, eh? Vai ser un superconsello, sí. Seguramente. Seguro. Bueno, Seguro? vamos facer unhas sardiñas que se poden cociñar nun piso e que se van parecer ás da brasa. As da brasa. Depois, cunha tosta de pan de broa e por vamos a acompañar cunhas pataquiñas. Moi ben, pois, señoras e señores, cociñamos receitas de San Xón, no voltas co prato, imos comer bañabates, veña, aí está, gracias, vamos alá. A ver, como vai a túa receita, como empezas? Pois mira, vou empezar primeiro poñendo as pataquiñas, están lavadiñas con pel, porque o que vamos a facer é en San Xoán a sardiña molla o pan. Sí. Pero a mí molame moito ca pataquiña así cocida. A ti non che gusta Sí, tamén? claro. Pois entonces vamos poñer o pan de broa aí a tostar, e depois vamos a meter estas... Ui! Non sei se vos escoitei aquí algún ano destes avós, que a sardiña no San Xón non é o seu mellor Non é momento. o seu mellor momento, non. Que é unha cousa curiosa, porque nós aquí en Galicia, claro, Sardiña de agosto, cuidadito, eh? Está mellor. É que máis grasa ten, sí. Ah. É cando as collen para meter en latas... xa, cando fan para a conserva, para a conserva, sí. Vale, Sí, que eu, sí. creo que vos escoitei a vos. Aquí, É que na algunha conserva vez. sempre normalmente vai os mellores lotes, o que pasa que, bueno, é tradición, cando empezan a pescar a sardiña, pois empezar Claro, a sería para cociñala. facer, tú empezarías, vamos a facer para toda a xente unha sardiña. Mira, igualmente, mira que sardiñas teño aí, eh? Sí. Que eso está pa velas, eh? Tapa velas, Tapa velas. Xa me iba Dá justo na de... leche. Xa te cortaste. É que os coitalos están novos. Non me dixas, ó. Non me digas, estás ben? Sí, estou ben, Necesitas Nada, algo? no. Rasquei solo, nada. Vale, Como vai ter sensibilidade? como vamos a ter que facer? Mira, Como vamos ter temos- que facer? A ver. Como vamos ter que facer? Vamos a meter xa, tiño o forno Tiñas. a 250. Ajá. Vale, non, está quentísimo, eh? Temos o forno a 250 por arriba e por abaixo. Vale. Vale. Eso é moitísimo. É moitísimo. Entonces o que vamos facer é Hola, Xuli. No, Coller- tengo que aprender esto, Interesa, este temos sal gordo, un pouquiño de romeu e isto Eso que é sal afumado. Ule Vale, que podelo comprar en cualquier supermercado. Ule moito a fume. Ole bastante. Claro, pero eso Entonces, é a parrilla. vamos a engadir sal. Ah. Aí, vamos, que dixo? Claro, ten razón Xuli, dixo, por eso vai saber a parrilla. Claro, por eso vai saber a parrilla. grella. Claro. Sal normal e sal afumado mesturado, moi ben. Sí. Entón, agora, vamos a engadir a clara. Vale, Para vale, que? vale. Para facer unha costriña que nos quede super guai. As xemas nos vamos usar neste caso. Vale. Vamos a dicir a xente da casa que nos chame, 881-365536. Como é o teléfono? 881-365536. Moi ben, ese é o teléfono da Voltas co Prato, Menos chamade. mal, menos mal. Chamade para o que queirades, se queredes falar con nós, se queredes, pois non sei, pedir algún desexo de San Xoán, o que vos dé a gana, aquí estamos para responder as vosas dúbidas e repartir 50 euriños. Vamos deixar a vergoña picando aquí no Eu vou Romeu. picando, e pois cando vai a empaquetar a sardiña xa te aviso. Ti avíseme cando vais a empaquetar, É a min, Sí, é a min, que eu quero ver como Veña, é. queremos ver como empaquetar. Vamos, Xulio, venga, tira. Vamos con meu. Tira. Veña. Quiere chorizo, Cho. quiere chorizo. La chica quiere chorizo. Una no come tostada. Bueno, vamos a intentar que nos salga esto, ¿vale? Wow, brasas no plató, Brasas no plató que podemos ter nun piso tamén. Non é moi recomendable, pero podemos casi- ter nun piso. eu creo que Vale, no piso- Unha pota bella que non queiramos, Creo que no e se a piso- queremos, pois protégémola con papel de... É máis de fácil facer a de Bego, A de Bego, sí. Sí. Sí, é verdad. Pero bueno, Bueno, chourizo aberto a mitad, cando se pero vai vexa ser un isto, chourizo igual recheo. nos arriscamos, vale? Correcto. Mira, touciño. Bueno, estes son os chourizos que abrimos en sección. Que abrimos en sección. Están abertos en sección. Dice así. Dice así, dice así. Dice aberto Dice en así, pero sección. a mí non se me ocurría decircho, pero díxemo a directora, díxemo. Eso é aberto en sección, eso, efectivamente, é aberto en sección. Mira, touciño. Ostras. Pouco cobra a directora para todo a Pouco pesar, cobra, é unha pasada, Guau. É como un cuñado, sabes todo. Mira, e agora poñemos o queixo, Ai, que home este. Un chourizo con touciño isto é, entre pois que salen, febrada e pois que non, queijo. pois que saltan, pois que non, para todos. Isto, a ver, para despois estar toda a noite de troulé é maravilloso Mira, isto. e agora que facemos? Por se tivera
pouca grasa, vamos a meter un toque de manteiga. Claro, muller, Que digo, no, hombre, sabes que claro. pasa? Con esta manteiga que nos vai axudar a que dore e que quede Xa- moi sabedeiro. O que ti queiras, Xulio Mato, aí está. Isto, mima, vaiche repetir toda a noite. Isto non repite. Nada, así non tens que comer, non tens que recear, porque xa che repite. Este é unha moi boa recea, eh? Sí, sí, é unha Porque isto moi queda boa. ali nas ascuas, unha vez que se empeza a saltar todo, mira, e vamos a facer paquetiño. Un paquetiño. Témolo que cerrar Paquetes do moi Xulio ben, Mato, eh? Témolo que cerrar moi ben, por qué? E ti dirás, por qué? Porque isto ahora que vamos a hacer é, vámolo enterrar Na brasa. na brasa. Paquetes Non podo traer Xulio para aquí Mato. para non queimar a... Sí. Entón, o que facemos é, vamos a facer un huequiño aquí. E agora o que facemos é, metemos o noso chourizo e cubrimos. Non de todo, non fai falta de todo, porque cando empece a darlle o calor, Bicho. Moi ben, moi ben. que che parece, Bego? Pareceme de maravilla. Pon piso, Estamos verdad? Sí, sí, pon piso bueno, pero pon piso bueno. pon jardín está ben. Está ben, está ben. Mira, metémoslo aí e que se nos vaya... Ti Que crees dá que, calor, que dá un calor. ti crees que isto que lle interesará a amiga Julia? Sí. Home, amiga Julia, todo o que tenga que ver con fuego, seguro Sí, que... sí, seguro que sí. Ahora vamos a chamar, vamos a recibir, señoras e señores, a convidada especial deste A Voltas co prato especial de San Xoán. Que pase, por favor, a amiga Julia. Un aplauso para ela. Vamos. Dame unha aperta, dame unha aperta. Que tal? Como estás? Como estás? Ben? Muy bien, Sí. encantada Bueno, de estar. a meu amiga Julia veu da Coruña, bueno, originaria de Asturias, eh? Xixón. Que te de Xixón, que tamén hai moita meiga por ali, eh? Hai moita meiga. Hai moita meiga, eh? Moita meiga en Xixón. Bueno, querías como receitas típicas Sí. do San Xoán, non darlle unha volta. Darlle unha volta ás sardiñas, aos chorizos, Sí. a todas esas cousas. Pois que che conte Xulia a volta que lle deu ela. Rímate Bueno, aquí. Julia, benvida, é un gusto terte aquí. Mira, chourizo, Ajá. touciño, Moi un poquinho de ben. queixo, e despois irá ao pan Broa. e as sardiñas, vale? Pan de Vale, broa, eso, a mira. broa. Chourizo, Pan no, broa. broa. Eso, eu familia. chamo pan de broa. Ti, para pan ser de de Xixón, broa. moito pilotas de pan de aquí. Bueno, mira, chourizo. Mira o que vai facer co chourizo. Vamos A ver, meter. que vai facer? Bueno, abrindo así en sección e agora metémoslle o Grasumada touciño, toda. e Pal vamoslle colesterol. Aí, isto é pouco colesterol. Colesterol boísimo isto, Isto é colesterol. Colesterol Además de puro verdad. e A ver, duro. para que máis dá? Un día, un día. Pero é igual, malo será. Mira, e agora vamos a meter aquí Aí está, a un manteiga. toquiño de manteiga. Aí. Para Ai, que nos que axude rico. a que dore. De que a manteiga dai un sabor a todo que é unha pasada. Agora Sí, non che empaquetamos gusta moi nada, ben. Empaquetámoslo moi ben. Que a Xulio que lle gusta moito a manteiga. A mí a gusta mí moito a tamén. manteiga. Sí, porque pois sabe, isto moi A ben. mí me encanta A este a encanta, manteiga. ya, encanta. sabe moi E ben. miña boa facía manteiga. Facía ela. Claro. Sí, E miñas a tías- e facía miñas tías. ela. Porque traían a leite as leiteiras Sí. polos pisos, non sei aquí en Galicia, Sí, pero... aquí polas casas, mayoritariamente, pero tamén. Tamén. Era leite de verdad, Claro. de verdade. Non como a da hora. E facía unha manteiga. Home, home. Tela Pero había que batir nela, eh? Había que darlle, había que darlle. Bueno, había mira, que darlle. Julia, o siguiente Pues mira. paso é enterrámolo en brasa. Vale, este Dios. paquete é igual que este que temos aí. Ese xa o temos facendo, así que este era só para explicarche. Xulio Mato, voume levar a Ese pode amiga. levar eu pa casa. Despois lévalo pa Podo casa. levar, podo Vamos meter no marchar forno tamén. vamos marchar con Podes Begoña, meter no forno tamén. porque atendo ao que vai facer Begoña. Julia, atendo ao que vai facer Begoña. Vamos a ver. Vamos Vamos facer alá. unha tosta. Ai, que ben. Unha tosta cunhas pataquiñas que estamos cocendo, que por boa fumar cun pouquiño de romeu lle vamos a terminar con manteiga, e por vamos a facer unhas sardiñas como se foran a parrilla, pero no forno da casa. Que ben. E Xa verás. así a casa non me cheira. A casa non che cheira. A casa non me cheira. Mira o que vou aprender eu hoxe, mira. Porque ti vives nun piso. Vives nun piso ou Non, vives nunha vivo casa? nunha casa, pero é igual. Entón que máis che dá? A cociña cheira Vale. igual. Vale, tens razón. Cheira Bueno, igual. Tens razón, tens Mira, razón. aí que o que fixen foi mezclar sal gorda con sal de fumo. Ah, que rico. Un pouco de huele. limón e un pouquiño de romeu. Qué rico. Isto podemos usar para cualquier peixe. Guau. Agora botamos o zumo de Adorar a limón. sal, a Perfectamente. sal. Podemos Podemos botar usar eso. así. E aquí no sal podemos botar o que nos dé a gana. Guau. E agora vamos a botar unhas claras de ovo. Eso por Para- qué? Para que nos Iso quede, para para qué? que nos quede a costra así duriña. Porque Para que quere por non facerlle nos como unha caiga- costra, Para que sabes? por non nos caiga no... Ángela María. Para que non nos caiga de por na sardiña. Ok. Entón, que Ok. facemos? Para facer ese forno que facemos así co sal, Guau, mira como lle queda xa todo aí así vai. como... É Pode que meter a tengo mão unha sentar man, dun... tengo unha Verdad. man. Aí vai. Entón, agora, o que facemos é poñer sal, Ajá. aí, Qué Ostras. rico. Así. Qué bien hule. así,
Que Oye, ben. Julia, ti si hai algo que teña carácter negativo, dínolo, eh? tranquilo. Si utilizamos algún Mira, ingrediente Si aquí hubiera algo negativo... negativo, eu non estaba aquí. Bueno, vale, eso... Non eso- estaba eu aquí. Eso está moi ben que o digas, porque aquí é todo positivismo neste programa. Exacto. É maravilloso. Moi ben, moi ben, moi ben. Exacto. Que vamos facer agora? Vamos lle poñer así, vamos colocar as sardiñas que están co papel de forno para que nos quelle moito A calor. sardiña por San Xuan. Claro. Molla o Molla o pan. Molla o pan. Ahora vais encher de sal. Agora non? vamos a cortar, vou intentar facer aquí un... Un qué? Un que? Así. Aí. Ah, un vestidiño. Así, por qué? Un Porque así non vestidiño. nos cae o sal directamente. Por que lle fixeste unha sardiña, cama así? Para que non este moi salado. Porque así o que vamos facer é ver, ao ver o rabo sabemos que está feita ya a cabeza. E non así. colle demasiada Claro. sal. Isto sería un super consello, Begoña. Tamén sería un super Espera, consello. vamos, espera. Vamos a decir a amiga que o diga ela, vale? Está guai. Tens que mirar a cámara e A cámara. berrar. Cacharro. Tes que dicir, Cacharro. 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 Aí está. Begoña, explica. Pois o que facemos é deixarlle así a capiña por a parte de arriba para que nos quede, para que non colla moitísimo sal, e por vemos o rabiño e a cabeza para saber que están cociñadas. Ah, perfecto. Espectacular. Perfecto, espectacular. Espectacular. Aí está. Vale, pois agora chega un momento, Julián, no que che teño que preguntar cal das dúas receitas levarías ti para a Coruña, para Xixón, para onde queiras, cal levarías ti, se tes que escoller unha? Ti imagina teño tes que escoller unha? Sí, A de Begoña. moi ben, directa. Empezamos ben, Directa, así, moi ben. Directa, Sabes directa. que teño fama de borde. Empezamos ben. Sabes que teño fama de Non borde. sei, arrímate aquí comigo. Teño fama de borde. Non, de borde non sei, ora, directa, sí, O puñal de Xulio Mato. Sí. Moi ben, Porque eu digo as cousas como as penso. Sí, no, xa. Non me corto un pelo. Pero Hombre, pues escoita. un podías te cortar. Non. Ai, Porque podías te eu cortar. levaría esta. Vale, moi ben. Porque non mancho a casa. Ten bo olor e me gusta moito a sardiña. Xa está, non hai que dar máis explicacións, pa que? Non? está. Está ben así? Sí, voulles dar eu cariño ora a eles, vai. Vouche pedir que vayas á zona de sufridores a sentarte ali e despois chamámoste, vale? Pero igual, Igual que, a hora de probar, claro, gústame máis a de Xulio. nunca se sabe. Nunca se sabe. Hai que estar aberto a todo. Ten pasado. Ten Un aplauso pasado. para a amiga Julia que ven da Coruña de Xixón. Bueno, hoxe celebramos a victoria da luz sobre a escuridade, o solsticio de verán. Hoxe celebramos o San Xoán. Esta noite será máis curta, dende hai miles de anos encántanos celebralo. Sí, os humanos sempre vivimos moi atentos aos cambios de estación. E por iso aquí a cola temos rituais de purificación, fertilidade ou petitorias varias. É certo que os costumes foron mudando co tempo, pero aquí seguimos, porque como sabedes, habelas ainas. É claro, entre rito e rito ten que haber de comer, sexan sardiñas, á grella, chourizo fresco, churrasco ou bolos preñados. Ao carón do lume desta noite todo saberá un pouco mellor, así que comede dabondo, saltad as fogueiras alumaradas e deixade que o fume vos afume, que a auga vos purifique e festexade a chegada do verán. E se mañá tedes fame, pois probade as nosas receitas. Estarán, como sempre, en @voltascoprato. Así que, ímola subir, Xa sei que ao mellor hai moita xente que hoxe non está atenta ou non está anotando, vai quedar subida. Incluso as brasas de Xulio Mato. Eu vou ao forno, Xa te aviso. Si vas ao forno, se queres que vai contigo, espera. A ver, vamos ao forno. Forno, tempo, temperatura, Por 10, 12 minutos a 250. Vamos xustos! 10-12 minutos, 250. Vamos con bus, veña. A ver, Julius Matus. 10-12 minutos. Vai un pouco no límite, Non vai estar a sardiña No, é que eu feita. estou esperando. O que vai estar feito é chorizo, que mira como fumega xa. Xa vai caendo algo de non cerrei ben de todo que vai. Pensa que vai cae a soltar. brasa. A ver. Eso que vai soltando é... Eso é a brasa. É a grasiña que vai soltando... Mima! O chorizo. Son unhas brasas indoor, unhas brasas dentro, sabes? Remangouse aí un pouquinho... Mira como o está. papel. Pero bueno, pero vai estar estupendo. Para min Mira, está perfecto, Así que calla, así. que é o que a non mí lle gusta. gustou a Julia da miña receita? Ti. Que manchaba, Que deixaba o olor, non? e que non tiña sardiña. Entón aquí temos inolora, inodora... Incolora non. Incolora, mira. Dúas sardiñas, insabora, con moito sabor. Moi sabedeira, como diría a nosa directora. moi Aquí sabedeira. temos, mira, sardiñas, unha rediña que teñamos pola casa, algo que... Eso vale que para facer os queixos. Vale para facer os queixos, vale para el calcetín... Sí, tamén. Vale un montón de cosas. Mira, entón o que facemos é, vamos a apretar.
vale? Para quitarlle todo o aceite que trae, vale? Vamos a hacer como se fora unha bola. Esto seguro que nunca se fixo na televisión, eh? Non sei, seguro. Seguro. Aquí polo menos non. No, no, no. Entón, mira, apretámoslo ben. Isto E vale vai nos salir. para facer unha burrata. Isto vale? Sí, sí, sí. Non, para facer unha burrata non, pero para isto sí. Mira, entón agora deixamos aí. Señor Xuramino, está a xente en toda a costa de Galicia, en Rianxo, por aí adiante, está dicindo, pero este, que fai? Pois mira, Unha bola, a unha xente bola. de Camariñas que está no público, unha bola de sardiña, pero que é iso? Unha bola de sardiña. Pero que é iso? Esto sabes que se chama valor. Pero que é iso? Pois dixéchelo ben. Por favor, Unha bola de sardiñas que nin moita bola é. por favor, Ninha forma. Mira, e agora que vamos a facer? Non val pa ver, Atende, pois pásalle algús. Pásalle algús. Mira, confía no A proceso. ver que vas facer, vale estirar. Ahora vamos a estirar. Mira, collemos dous papeles. Esta é de verdad. Pero vamos a ver, co mundo gastronómico que tes ao lombo. Sí, pero é que... Non hai ningún. Sabes o que me pasa? Ai, carallo, que se queima. Pero moves o cañotas. Mira, Xa dixo o meu taco, esta non me tocaba hoxe. co mundo gastronómico Xa que tengo que teño ao lombo, sempre é curioso que as cousas raras parecen máis túas, verdad? Mira, Hoxe lle baixar, vamos a estirar ben, si, baixa. Primeiro, No, solo quería temperar, voleunas, bueno, non as voleu. No, escurrinas. Escurreunas todas, fixo unha bola, sí, unha, E agora sí, que unha vamos a bola. facer? Vamos a facer como se fora unha tella, un snack. Un snack de sardiña, que isto é, mentre tomas o primeiro viño, a primeira cervexa. Bueno, quero dicir á xente de Camariñas que, por favor, non nos deserdeces, vale? Non, nós queremos seguir indo a Camariñas, vale? Somos boa xente, a pesar de ter aquí a Xulio Mato facendo estas cousas, somos boa xente, vale? Seguro, seguro, ademais. Vou dicir unha cousa. Que? Con 2 latas de sardiñas vamos a facer unha cousa tan chula e tan Ostras. rica. Bueno, mira, parece paté de porco. Sí. É verdad, mira. Parece un paté destes de que compra de marca... Estou aquí, fálame a min. Estamos contando. Bueno, mira, e agora vamos a botar. Paté de marca desta. Vamos a botar pimenta. Mira, como a paté, ves? Normal, Paté, bótalle. pimenta. Bota Bótalle yo. que Mira, fai vamos a botar falta. pimenta, pero ben, Un pouco de pimenta. Ahora un toque de allo. No, curioso De allo é, en pó. É moi curioso, iso é verdade. No, de allo en pó. É curioso. E vamos a dar tamén un toque de cúrcuma, vale? Sal non, porque xa teñen. Pero isto, xa che digo que te vai sorprender, que queda super ben. Forno a 150 graus. Sí. E vámonos meter ata que quede crocante. Vai ao forno isto. Claro que vai ao forno. Vamos a facer un crocantiño, xa verás. Abre aí, fai algo. Eu dicho Teñes de verdade, que sacar eso que se me va a queimar os No, churros. escoita, hai xente que xa non vai ir ás súas cacharelas solo por ver isto, Home, claro. Dixo xente, xa non vou a ningún lado. Sí, verdad. Vou quedar ver a tella de Xulio Mato. Begoña, queres que yo apague ou? Vale, está o tres. No, que lle ten que ter que Está estar o tres. crocante. Moveu. Veña, vamos con Begoña, que Xulio ten que sacar de aí os chourizos, vamos con ela. Carai, queima, Home, claro, que queima. Queima, vamos con Begoña. Bueno, este xa o teño apagado. Dios, que estilo teñas. Buah, como estou. Como estou. Ah, no, Jaime. Que faz? Veña, Nada. tes pan de broa, cortaste, pasáchelo pola tixola, sí, pola grella, máis Un ben. pouquiño de manteiga, mira que a mí encántame. Uf, é que iso é moi Pareceme- apetecible, Buah, Buenísimo. Moi apetecible, Unha maravilla que temos en Galicia. De verdad, porque isto eu conocino xa de maior, porque na miña zona non se fai. Claro. Non, entón, é unha das cousas que máis... Casi te enfadaches un pouco. cando No, dixes porque me encanta. No, casi te enfadaches por non conocelo antes. Claro que Joder, sí, porque... me ca- Sí. Eu tardei en probar moitas cousas. Sí. E agora sintes un tempo perdido. Sinto un tempo perdido, pero recuperado, non hai problema. Entón, manteiga, a tixola, por qué? Manteiga, porque vamos a pasar estas pataquiñas, vámonos a escuar un pouco no fregadeiro. Mira, o que fixo ela é refogar pataquiñas, o sea, cocíchelas máis Sí, ben, así un pouquiño, sí. e agora, como parva non é, vainos pasar pola tixola con manteiga porque é o que lle dá o toque. Home, isto é un tocazo. Un tocazo. Entón, que facemos? Como que temos nós, exactamente o mismo. Justo. Aí vai. Manteiga, un chisquiño de sal. Vamos deixar que se marquen así un chisquiño. Moi ben, Begoña. E agora vamos a prender lume. Moi ben, Begoña. Moi Saca, ben. saca. Aí vai, Moi, vamos moi limpar ben. isto aquí un pouco. E mira, agora o que vamos facer é prenderlle lume. E aí vai, como roulla. Aí vai. Prende-lhe o moque. Prenderlle lume adentro da pataca. Vamos a fumar un chisquiño. Pero vamos a fumar con ervas. Vale, vamos a poñer aquí. Ahora. Por que neste momento? Non arde,
arde. Aí vai, xa vai facer fumo. No lo dejes apagar y grita fuego. Mira, sí que bota, Sí, mira como bota o fumo, ves? Mira como bota o fumo. Entón, isto vai Agora dar... deixámoslo un chisquiño. Vai dar sabor, non? Claro, vai a fumar. Pero vai dar o sabor tamén da erva, non? Que era? Botello Romeo, pero non me chegaba botello tamén un pouco de... Tomillo, De tomillo. Tomillo, claro. Por qué? Porque sí. Porque no carromático non chegaba cheira, como cheira, mira. Ule. Además, mira, o Romeo e o tomillo son dúas ervas de San Xoán. Entón xa aproveitaches. Xa aproveitei. E como vou terminar a sardiña? Cunha picada tamén das ervas que me trouxeras. Das de aí? Sí. Bueno, eso quero verlo. Vamos con Xulio Mato. Son todas, son Deixamos todas. cos talotes, eso. Estala con Xulio, veña. Déxame que vais isto. Non sei que llevo a cambiar o sabor. A ver, aí está. Esta xente non para das palmas. Chop. Nota, se queda noite máis, que queres ayudar. Cuidado, Temos que ver, que hai xente que non parou a tempo. como vai eso, se vai Até lle vai ben. de maravilla. E vamos a ver como quedou o chourizo. A ver, vamos a ver se fai falta un tachampa aquí, Atención, Jaime. Olla o tachán. Señoras, señores, ven o tachán. Penso que sí, Xulio Mato vai destapar Penso que tachán para sí. Xulio Mato. Penso que Tachán sí. para Xulio Mato. Aplauso a la gente de Camariñas. Xulio Mato acaba de crear Como ule, un chourizo como se estuviera tal cal na cacharela. Ostras, mira, pero está o tociño crocante. Sí, o queixo todo derretido. Mira. Mi má vaya bomba, chaval. Esto sí que é unha bomba, Está quente, No. Creo chuven. Vale, que facemos sempre co Comelo. chourizo? Ten que haber pan, non? Entón, mira, temos aquí esta broa. Bueno. Está feita en torradiña. Wow. E vamos a poñer Con pan de broa, pan de broa quentiño, E metemos por riba outro trozazo Mira. de chourizo. Que saibas que vou facer unha cousa que nunca fixen. Que? Que é darche xa un aplauso antes de ir co público. Antes de empezar, non? Así que lle vamos dar un aplauso a Xulio Mato por comer esto. Moitas gracias. Ule, Santiago. Teño as feito máis complicadas, Xa, pero esta pinta moi ben. Vamos coa amiga Julia, vamos para. Veña. A ver. Voy a pedir a amiga Julia que se levante, que veña por aquí conmigo, porque a amiga Julia trae receitas. Traes unha receita para a boa sorte, non? Claro. Non sei se lle teño medo ou respeto, non sei ahora mismo. Que hai que facer na noite de San Xoán? Vamos a cociñar. Colle, Vamos cociñar unha braga. É un gallumbo. é un gallo. No, imaginemos que son de alguén. Por exemplo, os gallumbos de Xulio Mato. As bragas, miñas. Exacto. Non entro nelas, pero sí. Que lle facemos a isto? Pa que é isto? Vamos a quemar na fogueira a roupa interior. Vale. Para todo o negativo, Espantalo. espantalo. Se espantalo o negativo do ano, non? Sí. Do ano pasado? No, deste, do que levamos. do que levamos, vale, Do que vale. levamos. Vale. Toda a negatividade. Si tuvimos enfermos, problemas no traballo, Sí. o que sexa. E a xente maravillosa dou voltas co prato que todo lle foi ben na vida, que fai? Por si acaso tamén. Por si acaso. Por si acaso. Por si acaso. Eu son des por si Vale, acaso. pois nós tamén somos dos por si acaso. Por si acaso, eu boto as bragas esa noite na fogueira. Esta noite, eu, ás 12 da noite, as quito Está me temblando a mao, amiga? e as tiro. E despois? Voy para casa con... Vamos facer a cousa, Entón, prendemos o lume, non? Exacto. Vale. Bueno, aquí prendemos o lume. Sí. Un pouquiño, veña. Vale, entonces, imaginamos como que lle prendemos lume. Exacto. Aí vai. E todo Espera, que malo arde, vai que arde, fora. Todo malo para fora. Vale, imaginade que É de quemamos bo entero. algodón, Aí está. Este é un bo algodón que non arde, Este é bo. Non Vale. é fibra, E entonces tapámoslo, non? Exacto. Pimba. Pimba. E aí queda. todo negativo, Marchou. xa está. E- Fora. E trouxetes tamén sal e máis clara de ovo. Igual. Para que? A sal. A botamos no vaso. Canta cantidade. Un puñado. Vale. E o ponemos na ventana. Ah, na repisa. Claro, na repisa, no alféizar da Sí. ventana. Pero por dentro ou por fora? Por dentro. Isto por dentro. Esto por dentro.
e nos va a limpiar toda a energía negativa da casa. Por exemplo, imaginemos que esta señora é a repisa da ventana. Por ejemplo. Vale? Vale. Entonces, usted é unha repisa da ventana. Aí ten. Aí. Aí ten. Non, ten que estar quieta, non se moven as repisas. Vale. E que máis? Eso queda aí toda a noite? Toda a noite. Vale. E pola mañán Sí. o tiramos por o servicio, Vale, polo baño. polo baño. E iso? A clara de ovo. Collemos e a botamos no vaso. Vale. E a deixamos fora, na repisa da ventana. Por fora. Que colla o rocío da noite de San Espera, que Xoán. teño outra repisa aquí. Espera. Outra repisa aí. As repisas que a tiñas, Por la mañán nos fixamos na figura que quedou no Coa vaso. Clara. Claro. A Clara va a facer unha figura normalmente. Entonces, según a figura que se nos forme, é algo que nos va a pasar nos 6 meses que nos quedan do ano. Esperemos que sexa unha figura boa. Un aplauso para a amiga Xulia, por favor. Vamos con Begoña. Vamos con Begoña. Vamos para lá. Xa está, podedes deixar por aí, despois collemos. Vamos con Begoña, con Begoña. Entón, Bego, espera, perdón. Estou aquí. Meiga, ábrelle aí o forno que creo que vai abrir. Vas a abrir o forno? Vou abrir, Bego? vou. A ver, espera. Abro. O fioncho, aí Vamos vai. a abrir o forno. Aí vai, abre, vai. abre. Abro. Sí. Bueno, acordádevos de interpretar ben, ponte por aquí, para non darlle as costas. Mima! De interpretar ben a Clara, Mima, Aí vai. mira o que ven aí. Que boa pinta. Bueno, aquí temos. Que boa pinta. Vamos a soltar. Vaya A ver se temos aquí costra, alguna eh. E non pequeniña. pule a sardiña. No, é curioso, É curioso. Témola aquí. Moi curioso. Ahora abrímola así. Ah, ves? Que ben. Aí. Vámonos a levantar un pouquiño a Anda. pouco. Bueno, Bueno. bueno. Pouquiño a pouco aí. E Esto, ahora que van facer? Bueno. esto sí que é magia, Por favor, Esto sí que é magia. un aplauso para Begoña Vázquez, por favor, Aí vai, sacámola así. E aquí xa podemos fazer a tostada. Mira como bota o fumiño, moi ben, Bien. Este é un Está no plato... Pois esta é a De receita, concurso. eso esta é a receita que nos trae. Podía ir, podía ir. Begoña Vázquez. Podía ir a concurso de tapas. Escoita, temos que ir ver a... Tens que pensalo. Julia, temos que ir ver de Xulio. Ah, vale, vale. Eu xa estaba Abre aí, veña. Ábreme aí. Mira, este é Vente por aquí. o Vente por snack aquí. que dixemos, Por aquí. que tampouco che vai olir o piso. Que malas son, No, Son que va. mala, Que va, Son aí está. mala. Mira, 2 latas de sardiñas, esmagadiñas. E agora o que temos é... Chámanse crackers de sardiñas, Son sí. crackers, claro, mira. Crackers. Son cracker. Ah, Isto é o que curioso. facemos é como unha telliña Ajá. especiada, pero con todo o sabor, ves? E van a probar ahora a ver que che parece. A ver, pues ahora probo. Aí está. Sabes que vou decir Chorizo a verdad. recheos, sardiña crocante, sabor delirante por Curioso. parte de Xulio Mato. Aplauso tamén por Xulio Mato. E chegou o momento de probar. Venga. Vamos ao que? Mira, puedo decir algo, ¿no? Sí, podes. Me parecen as dúas recetas maravillosas. Pois, tens que decidir agora, Xa, eso é o peor. Pois vamos, vente Eso comigo. é o peor. Aí á esquerda. Que o vou ter moi difícil. Vale ter complicado, pero moi veremos. complicado. Ti vai probando xa o de Xulio Mato, que... Ai, mira, xa está o de Begoña. Pois vai probando o de Begoña. E nós, mentras tanto, repartimos cartiños. Imos a Ouza Cesuras. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Con quen falo? Con Candela. Hola, Candela, que tal? Como estás? Moi ben. Bueno, a ver, vamos a intentar darche os 50 euriños, vale, desta noite meiga. A ver se hai sorte. Levantamos a pregunta, Vale. compañeiros. Que adoitamos facer a noite de San Xoán? A. Saltar a cacharela. B. Ir ao cine. Ou C. Escoitar a JP. JP é Juan Pardo. Saltar a cacharela. Vale, saltar a cacharela. Acertou, Candela. Candela, un bico enorme, parabéns polos 50 euriños. Moitas grazas. Hasta luego, chao. Un bico enorme, Hasta chao. luego. Bueno, Candela levou os 50 euriños e agora a amiga Julia ten que escoller, antes de nada, parabéns aos dous, porque son dúas receitas super chulas. Non probou todo. Que non curraches. todo xa. No, me queda esto. Pois, por se lle podes dar caña, que temos que despedir o programa, Ay, amiga. perdón. Isto é moi. Dame. Vamos alá.
Noite meiga cunha meiga, cacharelas, amor, pasade moi ben esta noite nas vosas casas, con vosa xente. É unha noite moi chula, Nós vámoslo pasar moi ben, vámoslo disfrutar moitísimo, igual hasta nos xuntamos, quen sabe. Quen sabe, quen sabe. Imos a dar. Pois sí. Meiga Julia, da Coruña, originaria de Xixón, quen gaña esta voltas co prato especial San Xoán? Lo siento, Begoña. Lo siento. Lo siento. ¡Begoña! Aí está. Señoras, nos marchamos. Pásenos moi ben esta noite. Vémonos mañán con máis recetas, como sempre, no Voltas co Prato de Televisión de Galicia. Chao.